pues espero que vos gustara, que os trouxera bons recordos. Na cabida foi mala, finalmente foi boa. As historias que teñen un final feliz, pues merecen ser recordadas. Nada máis, queredes comentar algo ou pechamos aquí e nos despedimos? Eu podo dicir que trabalho en Barreras, agora me din conta de él. Entrei aos 15 anos a traballar. Efectivamente, como dicen, bueno, aparte dos dous que son os sindicalistas de Comisións tamén de aí, efectivamente, agora me fixo a min a idea de ser a CSEO. Claro, miraba moita xente, éramos moita xente ali, cando, claro, conocías a maioría, pero non a todo. Ahora, estos que estaban algo así, porque efectivamente era unha xente que moi concreta. Bueno, alegrome porque a idea do pai era pasar desapercibido, eh? Iba do chollo a casa... Isto pasáramos un número. Habéis dito vos un número, pero nos conocíamos por outras cos que estábamos... Os que estaba de cerca, pero justamente o que pretendimos, os que estivemos na película, e que tamén se acordan os que querían pasar desapercibidos, pero que estiveron aí, sufriron, aloitaron, non? A historia é o que fai a xente común, non solamente os que máis destacan, non? Por as circunstancias. Me acordo cando foi que chegou a policía e cerrou Barreras, porque cando era unha huelga, entón chegaron eles, chegou a policía ali, eu estaba na sala de Barreras, subieron arriba e dixo, baixar, tendes 3 minutos para baixar as escaleiras. E eu tengo, a ver, con a escopeta detrás, me digo, entramos por ali todos malados, escondidos, un lado, outro, outro, por momentos moita tensión, moita... Sí, me acordo desas situaciones. Sí. Era a primeira folga que se facía en Barreras, na vida se había feito unha folga. No 62 foi? Pois non, non, pocos anos. Se me deixaron unha pregunta para fechas son fatales. Bueno, sei que naquela, pois, era só, e a mi chaval estaba solteiro, non había. Bueno, pois, con os seus compañeros, despois, marchamos a la estación a Vigo, e cando había as cargas, salido por o sol, había que meterse nos portales, e onde fixen a falta. Pero me acordo desa primeira folga que en Barreras foi moi... Tuvo moito arraigo, moita forza, porque ali non traballou nin nadie. Incluso que fixo un pouco de desamotaje das máquinas ou das... Era un día, tempos moi difíciles. Como te chamas, perdón? Como te chamo Eusebio Cerqueira. Eusebio Franqueira, e tú? Cerqueira, Cerqueira. Cerqueira, Eusebio Cerqueira. E ti? Tu son Ceferino. Ceferino. Si, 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 eu tenho Ceferino. Abaixo, abaixo, para grada. Estabas abaixo con Costa Meselle e con Enrique. O Enrique estuvo... Me acordo de ti perfectamente. Te acordas? Porque vives en Colla e non vivíamos en Colla tamén. Bueno, pero eu non son de Colla. Eu vim para Colla no 78. Pero sí, eu entrei a traballar para cá no 71. Ajá. O sea, traxes foi chegar en Cher, porque ao ano seguinte foi a folga xeral. Pois, bueno, está ben que nos reconozcamos aquí. Arias. Eu queria simplemente testimoniar que aí na película se fai un comentario donde Barros dice que ele foi a Francia para a constitución do Partido Comunista de Galicia en 1968. Eu estaba con ele, asistín a ese congreso, ele fora detido antes, eu tamén, e estaba pendiente dun xuicio no Tribunal de Orden Público en Madrid, e estando pendiente do xuicio no Tribunal de Orden Público con un pasaporte falsificado que me dera o Luís Ferreiro, que anda moito por aí, fomos as exteriores ás afores de París e ali participamos na fundación do Congreso, ou seja, na fundación do Partido Comunista de Galicia, onde estaba Santiago Álvarez e outra xente. Pero por Vigo, Enrique Lister, despois, e por Vigo, acórdame
parte y estaba para la provincia de Lugo, ¿no? Una parte de Lugo. Posteriormente salí del Partido Comunista voluntariamente y continué por otros caminos. Es decir, pero simplemente para testimoniar que efectivamente los dos estuvimos allí, yo pendiente de un juicio con un pasaporte clandestino, que si me pillaban la puerta a que caía, y él se estuviera detenido, si no recuerdo mal, no 67, ni tanto, así, ¿no? Y era simplemente para que serviese un poquito de testimonio que pasaron 68 y 46 años, y estamos aquí. Para contarlo, estamos aquí para contarlo, ¿no? Fue un castelo que el Partido Comunista Francés, que tenía mucho poder municipal, pues debía de utilizar, por otras veces que fuéramos a guerra, para vacaciones de nenos, en fin, y no lo dejaran para la fundación del Partido Comunista de Galicia, por aquí. ¿Querías hablar? Sí, no, yo quería decir que es una pena que esto no tenga más difusión, porque yo, viendo el reportaje, pues me acordaba de mi padre toda la vida trabajando y cómo lo que se consiguió, pues ahora parece que estamos atrás. Vemos que los chicos jóvenes, sí, parece, no. Aún como soy optimista, aún pienso. No, pero es que eso sí, la verdad. Vemos cómo los chicos jóvenes no tienen empleo, cómo los que tienen carrera se tienen que marchar fuera. Y como el otro día se lo decía yo a una compañera en el café, como nos van apretando poquito a poco, no a todos a la vez, pues no pasa nada. Seguimos tranquilamente hasta que llegue un momento que esto reviente. Pero claro, como no hay trabajo, pero los abuelos ayudan, pues vamos tirando. Vamos tirando de objeto. Exactamente, vamos tirando. Objeto todavía. Y es una pena que no haya más, con un poquito más de conciencia como la que había antes. Que la gente, no sé, deben de ver en la televisión programas que devoran el cerebro y nadie, da la sensación de que nadie piensa. Eu non estou moi seguro disso, perdonando. Eu coincidí co teu pai ali, pero moi pouco, pero non me recordo do meu pai. Pero bueno, teño unha puta ainda a la casa, porque é bonita cá, que leve. Quería dicir que, bueno, que está ben, e todo parece que a conciencia de que non facemos nada, pero eu penso que hai unha cousa moi fácil de facer, que todo o mundo queixamos, nos decimos cosas, pero pues cando vamos unha urna a votar. Sí. Eu non sei quen vota a quen. Sí. Eu sei certo que non. En as últimas, moi clarito. Pero o que era aquí, Benfraga, que era, un día dixen en unha radio, que era o que era, e todo o mundo o avexaba por ele, maioría absoluta. Coño, que lle va a reclamar? Pero a Rajoy, así de claro. A razón, pois antes, hai moi poucas cousas. Eso é como los gitanos, o que dice el patriarca, coño, la derecha está unida. La derecha está unida, lo que dice el patriarca, hay que ir a votar, se vota. La izquierda, por suerte o por desgracia, tenemos personalidad. Hostia, porque tenemos un partido, el día que ese partido no me cumpla con mis expectativas, dejaré de votar. Y la derecha es así, la derecha es como los gitanos, el patriarca dice hay que hacer esto y se hace. Pois entón temos que pensar que algo temos que facer. Eu aí a todo eso te quería dicir que... Sí, acaba, perdón. Ou nos quedamos na casa ou algo facemos mal. Os ricos non ganan, porque os ricos non hai o suficiente para ganar. Entón algo me falla nos meus cálculos. Porque a dereita que está gobernando está protexendo e eles entre eles protexen. Entón algo falla. Porque os ricos non son suficientes para ganar unha votación. Entón, é sencillo. Que hai moitos pobres que se senten ricos. La rei de Os, hai influye moitas veces. Sí, terminaches, compañero. Sí, bueno. Pero o único que te quero dicir é que... Quería facer unha crítica a película, había pero uns millóns non bafados, porque é unha cousa que xa pasou. No, si queres, fai. É unha cousa que non entendo, que claro,
visto das izquierdas, de comunista e tal, pois termine pois nunha iglesia, esas cousas non. Bueno, pero estás unha iglesia solidaria. Non, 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 pero non era nesta iglesia. Non, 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 non me refiero a isto, por supuesto. Non, pero esperad que vos, que iso é... Eu non estou dicho que quero dicir. Entendí perfectamente. Non hai moitos políticos comunistas ou de izquierdas ou tales, pois terminan os actos. Si, iso é un non tempo. Está ben que o digas, porque hai que falarlo todo, e nos, como familia, como familia temos que dar unha explicación. Nos, para o enterro de meu pai, seguimos as instrucións... Non, que non te ofende, digo. Non, non ofende. Seguimos os desexos, sobre todo, da miña nai. Porque non deixou dito nese sentido que quería... como quería ser enterrado e a miña nai quería que se enterrara pola igrexa, ¿no? E iso nos parece o máis importante de todos. E a miña nai enterramos hai un ano e medio, ¿no? Dous anos, e enterramos, incineramos e enterramos tamén pola igrexa. En ambos casos buscamos curas da nosa confianza, sobre todo no enterro da miña nai, que participou o cura Alfonso Magariños nas loitas da que se falaban aquí, nos anos 60 e 70, e estamos coa conciencia moi tranquila, eu, sobre todo, que son un fillo, pero tamén a miña muller e a miña filla, ¿no? Eu creo que as personas deben poder ser enterradas según eles queren, ¿no? E pensar que é moi típico, que esas cousas tamén as faco eu. Exacto, pois entón entendes perfectamente. E logo, pois, critico-me a mí mesmo que faz. Non, pero hai que... É como... Mira, como tradición ou como... Perdona, como te chamas? Manuel. Manuel, además, debemos entendernos. Eu estive falando deses tempos, hai un par de meses, no enterro de Xosé Arias de Ribeiro, un campesiño do Ribeiro que ten unha historia parecida ao meu pai, só que Arias era máis activista, ¿no? Tanto no Partido Comunista como no movimento campesiño. Entón morreu e foi nunha aldea que se chama Ourantes, no Ribeiro. A familia quiso que fora enterrado, en fin, despois dun funeral, no nicho, no cementerio, e ao mesmo tempo o presidente honorario do Partido Comunista de Galicia hoxe, o compañero e amigo meu, Manuel Peñarreiro, que se fala na película, pois unha vez que rebatou a misa, fixo un discurso ali diante do nicho onde fora enterrado Pepe Arias, co cura ali presente, co alcalde ali presente, por certo, do Partido Popular, e unha parte sensible da xente que foi a misa se quedou ao funeral laico que tivo. Entón, por que non podemos coincidir, en fin, religiosos e non religiosos cando temos tantas cousas en común, sobre todo estou dicindo isto aquí na parroquia do Cristo da Vitoria, que non se parece nada a parroquia de San Martín de Colla, onde fomos bautizados todos os que estamos aquí, están dicindo así a cabeza aquí. Pois entonces, que queres que vos diga? Temos que respetarnos e cada quen ten que respetar as ideas e as ideoxías ou as creencias dos outros, e no tocante aos maiores o que eles quererían en vida, ¿no? Ou deixaron dito en vida, ¿no? É dicir, de como ser enterrado, ¿no? Perdona, tú rematarás de falar sobre... Só unha cosa, é dicir, que, bueno, que me gustou moito a historia e que según la estaba viendo, pues yo tengo una historia parecida, ¿no? Y es con mi abuelo, lo que pasa es que es en el pueblo. Y por comunista, que anduvo en el monte,
A mi abuela le cortaron el pelo, también los fascistas. Y en referencia a lo que decía la chica o la señora, es que lo tienes que llevar en la sangre. Cuando tú llevas en la sangre la injusticia, la desigualdad, es lo que falta ahora. Y es como hay que educar. Creo que Martín Vigil escribió un libro titulado Los curas comunistas. Hay un recuerdo que me contaba Flavio Nay, un señor, en Berlín, cuando fue la guerra, de un descubrir que ir a cárcel o ir a la región con comida fina. Era decir, ir a la región con un hermano y su que si fue a cárcel no lo mataban. El sermón de la región ascendió todo, igual después, aparando a favor de Franco, aparando a Muguel, usando de la lápida, un cárcel, una sala de forma, esa historia toda, la misma lápida. No sé si lo sentí yo, no lo sentí yo, si era líder de la familia. Así, el padre Llanos, por ejemplo. Bueno, Lo que quería decir que, según efectivamente estábamos comentando, que si la televisión me hace de la rueda de una cabeza, y que si hoy se parece que no hay gente dispuesta a votar, como antes, a hacer folgas, a hacer charlas, a unirse todos, a militar con un partido pues, de loita, como el Partido Comunista. Eu tamén me pregunto que se esta xente se esqueceu de ver algo de Marx, algo de Lenin, porque eu tamén sei que cando hai xuntanzas para aparecer a vida de Lenin, a vida de Lenin ali, non aparece máis que catro gatos. E que a xente en os que se esquece é os grandes loitadores, o que fixeron, pero os grandes loitadores non solamente loitaron, é que foron capaces de aglutinar xente no seu pensamento político-social, defendendo os obreiros. E que eu no meu país sempre digo nestes últimos anos como a negatividade cambia contra a palabra comunista. Pero a negatividade, pero moi, moi profunda, Moi profunda. Algo que dá medo. Siga bien. Entonces, eso é unha batalla que gana a dereita. A ver, que era unha chavala que le chama Inúcio, unha hermana, así, Dolores, que dicía, la tomo siento unha vez estudiado, Lu, e ahora iba en unha esquina. Pero non vamos a luchar con ela. Chao. Bueno, máis, alguna intervención máis? Se non, deixamos isto aquí. Bueno, para despedir, decir, que nos quiten o bailado, eso primeiro, e segundo, que coincido coa compañera en parte, pero só en parte, porque hoxe se está loitando, a Xente Nova está loitando moito. Dende o 15M ao 22 de marzo último, se está loitando. O que pasa que agora vivimos en democracia, pero as imposicións das políticas económicas que desgracian a esta democracia venen moi, moi forte, non? Pero se está resistindo, se está loitando. Hai unha xeración nova que, ao mellor, non coas ideas que tiñamos nós hai 40 ou 50 anos, pero con outras ideas ou sin ideas tan perfiladas como as que tiñamos nós, están facendo cousas, non? E, por lo tanto, a cousa non está tan mal. É outra época e son outras loitas. Hai que recordar o que foron as épocas anteriores e as loitas anteriores de Cerqueira. Isto agora pasa porque a xuventud se encontrou con unha serie de comunidades que nos non tuvemos. Eu non tiña para comer pan. Tiña que ir a unha casa que non podía andar, pero non tiña. Miña abuela quedou viuda aos 30 anos con 4 fillas, unha segunda vez que era miña nai. Entón, xa te podes imaginar como podía vivir nesa casa. Pero, aparte, tiña unha forma, unha personalidade, unha forma de mirar as cousas impresionante. Ela cría por unha becerra, tiña unha vaca, e a becerra, pois, a vendía. En unha destas, un pedante que veu buscarla, dice, hai que non troen corda para lavada e tal. Dice, bueno, leva esta soja. A soja era unha tira de coiro que tiña. Pero tens que devolverla, porque esta soja fai falta. Sí, sí, non te preocupes. Bueno, a cousa pasou, ao cabo do ano seguinte, viña para comprarla a outra terreira que tiña a vaca.
E o primeiro que fixo, colleu unha corda que tiña na man, e mandou ya por longo, dice, mameo, que me levaste esa soja, non a devolveche. Fíjate ti, o criterio que tiña a muller por unha soja. Pero a palabra era tan fuerte, tan arraigada, que valía máis que os cartos que podía dar. E agora, a xuventude se encontrou con unhas comodidades, e con unha forma de vivir tan cómoda, que non tenga necesidade de loitar como tuvemos nós. Nos teníamos que loitar para subsistir. Tiene unha educación que non había antes, e sabe moi bien en que momento están as cosas, se quere. Pero esa educación é que non nos une na necesidade. Non nos une na necesidade, non nos une a nós. Pero no es por otra cosa. Yo pienso que la juventud hoy en día lo está haciendo bien, hay muchos acomodados, pero luego también en los años 70 se cruzaban coches, se quemaban coches y eran los obreros. Hoy en día se enfrentan a la policía y le llaman terroristas. Eso también no lo veo yo muy claro. Bueno, pues, sí, Antón. Quiero decir que... Pero lembrámonos todos, aquí hai algún compañero de colla, de aquella época, cando vivíamos en Quintela. Está Alfonso Carrera e está Severino. Ni menos. Contigo, no camiño ese, no camiño noso, que decía miña. No alto, exacto. Quintela. De alguma forma, todo o mundo te tiña por unha referencia de Loita, parte da xente que me pico a admiración e tamén do teu pai, non? Pero ti eras algo así como unha especie de persoa legendaria, non? Todo o mundo sabíamos a tua detención, eras unha referencia, como homenaxe dos da miña xeración hacia ti. E despois, tamén dicir que, a pesar de que as cousas están moi mal, tu colla no que respecta a colla, que sufriu unha transformación, todos vimos como naquelas casiñas que tiñamos de planta baixa, espaciadas vilmente por a peixa de forros, e depois nos meten nos pisos, na Castelao 36, 32, a miña boa, Castelao 32, e aí é que se impagando, o sea, non quero nada para a situación, e aí é que se impagando, pero de naquelas, a hoxe, houve e hai unha transformación, é dicir, colla estáse vertebrando outra vez. Os chavales todos teñen conciencia de onde son e hai bastante conciencia política para os chavales. Evidentemente, falaban ali de que a esquerda está moi dividida e que, bueno, hai unha certa tamén desafección, unha descrenza absoluta hacia os partidos políticos mesmo de esquerda, pero teñen conciencia, teñen ideoloxía, que se senten de esquerda. E en calquera momento, simplemente con casa un proceso de alucinación que os ilusione, hai movida para rato. Eu teño esa esperanza. Non hai que desesperanzarse, ¿no? Algo terá que cambiar, e penso que inmediatamente, e con eles contamos, porque teñen ideoloxía. Hai proxectos que se foron en colla aquí por parte da xuventude, e hai unha sociedade civil en colla que si se moviliza e ten conciencia, e en algún momento explotará. Faltan líderes, ¿eh? Faltan líderes que nos conduzcan. Bueno, pues que as próximas semanas, o 25 de maio, os líderes se forman no propio movimento. Xentenova, claro, porque algúns xa estamos de retirada, non? Bueno, gracias, Antón. Eu tamén recordo a varios dos que estades aquí, sabemos, porque nos atopamos desde o pregón que di aquí nas festas de Colla, empecéi a reencontrar con algúns de vos e, en fin, o importante estar aquí para contalo e poder decir, como Antón, que hai esperanza, ¿no? e que esto, si que acabamos de verose aquí, pues estamos neste acto testimonial unos cuantos, pero xa dice que en YouTube levan xa está por 600 reproduccións, e eu non perdo a esperanza de que a Televisión de Galicia emita esta película documental.
y si no lo fai antes, porque a mellor lo fan presionados por estas presentacións públicas que estamos facendo la revista, de todas las maneras, no ano 16 haberá unha ocasión para votar unha nova Xunta de Galicia que a mellor pode superar os defectos que tivo a que no ano 2009 financiou esta película, pero seguro que terá tamén as súas e que terá moitas das súas virtudes. Por lo tanto, isto son os entremeses. Esta película non descansaremos a que seña vista por todos os galegos e a Televisión de Galicia ten moitos galegos que a siguen para que se cree esa conciencia que necesitamos neste momento e para que chegue a mocedade que en fin, que a mellor pois, que parecen estas historias de vello, sí, da bella loita contra unha democracia que agora se nos está quedando cativa, rota e como a agua se nos vai entre os dedos das mans. Perdón, o libro onde se pode pedir? O libro, creo que na Casa do Libro e sei que na Fundación desde marzo ainda quedan volumes e eu en algún momento tamén o subirei a internet para que seña ampliamente coñecido. Por lo tanto, con ese objetivo que se refería a Antón Piñeiro, é dicir, que se saiba o que costou conquistar esta democracia para con ese mismo impulso mellorala, ¿no? Porque se nos está quedando, xa o decía, cativa. E por eso non loitamos por la democracia tal como existe en día, non loitamos, ni mereceu a pena tantísimo sacrificio anterior. Por lo tanto, o recordo das loitas pasadas deben servir para loitas futuras. Nada máis e moitas gracias.